Comezan as mostraxes nos bancos marisqueiros de Noia, aínda que as expectativas do patrón maior para a vindeira campaña non son moi positivas. Barcos amarrados, lonxa pechada, esta é a realidade que viven os mariscadores de Noia dende o peche da campaña que se viviu en outubro. A alta mortalidade do berberecho e da ameixa obrigou a decretar o fin temperada extracción. Agora a confraría está a analizar os bancos marisqueiros para coñecer a cantidade de marisco que pode haber para a vindeira campaña. A bióloga Liliana, a bióloga da confraría, está facendo agora, empezou hai 10 días os muestreos, bueno, ainda empezou e remataos en maio, pero nós fixemos un pouquiño os muestreos ao cabildo e, debido á mortandá que hubo das riadas un mes seguido, pois, máis da presa do Tambre que soltan en beixamar, e baixa a salinidade, pois morreron o 90% do berberecho, que viña para este ano, o 50% da ameixa xapónica, e o 90% da babosa, e, a campaña non vai ser boa. En outubro, a Xunta Xeral valorará a situación e proporase un inicio da extracción acorde á realidade que amosen as mostraxes. Pero as perspectivas non son boas porque hubo moita mortandá e o crecemento por ahora non creceu. A ver, ahora na primavera e no verán se vai crecendo o berberecho que é pequeno que vai desobando, recuperando en posteriores campañas marisqueiras que vai recuperando e volvanos a esas campañas boas de récord, non? Que se aparecen un soño, pero a ver se vai a millor hai que ser un pouco optimistas e que non veña este inverno xuvias fuertes, é o que pedimos arriba, e despois a praia xa vai recuperar pouco a pouco. Agarda que non haxa sorpresas e se o vindeiro outono-inverno non se produce unha nova mortalidade do marisco, se poida traballar máis que na anterior campaña. Pois igual traballanse varios meses, non sei cantos, pero vaise traballar. Sempre cando non veñan unhas riadas tremendas como ano pasado, senón se nos vai morrer casi todo, pois non facemos nada, non? Pero vamos ser un pouco optimistas e que non veñan outro ano, se levamos 2 de riadas, que non veñan ao terceiro ano, que veña a repartir a chuvia, nós pensamos que na campaña vamos traballar meses. Non hai actividade marisqueira dende o pasado outubro, polo que os profesionais que non puideron optar a axudas polo peche da campaña tiveron que buscar alternativas, xa que só o 60% dos profesionais tiveron dereito ás axudas. O que están facendo agora, hai algúns que andan a artes menores, pois ao chopo, andan ás vetas, ao peixe, algúns incluso de albañil, camarero, o que non ten direito a axuda e teñen os gastos cada mes, xa sabemos todas as familias como é, pois teñen que buscarse a vida, non? Pero xa dixo, tiña que todo o mundo cobrar as axudas, así como son profesionales que van sempre a mariscar, cobrar o 100% todo o mundo. A Xunta, como dixo, tanto a Xunta como o Goberno Central tiñen que ter partidas económicas para cubrir as catástrofes estas medioambientales. Este inverno que acaba de rematar contou tamén con moitas xornadas de chuvia, algo que afectou a cría polos baleirados da presa do Tambre. Sempre dicimos que se houbera un protocolo na presa do Tambre e abriran enchendo o mar na pleamar que teñen 14 horas para soltar a agua que se acumula aí, que hai que soltala, pois na beixamar soltar pouquiña, pois non estaríamos falando da mortandade do 90%, estaríamos falando do igual do 60%, así, non? Que hubo un inverno moi duro, pero a ver, nós tivemos unha reunión co meu conselleiro tamén, cas 4 cofradías, hai 4 meses, alá cos de Naturgy, que a empresa do Tambre, pero ainda non nos dixeron nada. Nós vemos unha deixadez total por parte da administración, da Xunta. Xa que recorda que está a espera de que se lles informen dos avances conseguidos tras esa reunión ou se vai a realizar o protocolo demandado polo sector para cortar este problema de raíz. Cando veñen invernos duros, vamos ter unha mortandade terrible, iso afecta na economía de toda a comarca.